Benvidos un día máis a miña canle. Hoxe traímos a segunda parte de películas para pensar. Nada, repito o mesmo que no anterior, non vou dicir spoilers, simplemente pois así un pouco unha idea xeral para que vos animedes a vela, pero que non digo nada porque me gusta isto, eso, que me sorprendan. Así que eso, comenzamos. Vale, a primeira película que vos traio é Whiplash. A película vai sobre un rapaz que pois toca a batería e comeza cun profesor que é bastante exixente. Entón, esta película plantease un pouco o dilema de ata que punto a exixencia é boa, onde está o límite e se é necesaria exixencia para chegar lonxe en algo. Hay un problemilla, te adelantas. Vamos allá. 5, 6, ¿sí? ¿Te adelantas o te retrasas? No lo sé. Si saboteas deliberadamente mi orquesta, te destripo como a un cerdo. ¿Será posible? ¿Eres de los que derraman una sola lagrimita? ¡Eres un blandengue de mierda! Y estás llorando y babeando encima de mi batería como si fueras una nenaza de 9 años. A seguinte película é Perdida, sei que é unha adaptación dun libro e vai un pouco sobre a manipulación que pode haber nunha parella, sobre como afectan os prexuizos así iniciais, sobre como a realidade non é o que parece e a verdade é que eso, tamén como que vas un pouco que non sabes de que vai a película ata que se van desenvolvendo os acontecementos. É super chula, super chula, como que te quedas aí con mal corpo, o sea, que as películas que me gustan son as que dices wow. ¿Mataste a tu mujer, Nick? Como todos saben, mi mujer, Amy Elliot Dunn, desapareció hace 3 días. Yo no tuve nada que ver con la desaparición de mi mujer. No tengo nada que ocultar. ¿Amy tiene amigos con los que podamos hablar? No, en realidad no. No sabe si tiene amigos, no sabe lo que hace durante el día y no sabe el grupo sanguíneo de su mujer. A seguinte película Interestelar, a verdade é que é unha película bastante coñecida porque é un peliculón. É unha película que é que todo, o sea, todo é maravilloso. A música, as imaxes, o sea, todo é super chulo. Así, bueno, a historia que é impresionante. Non vos quero contar nada, verdad? Porque creo que vostedes que fiar de mí neste momento. É que é unha pasada, o sea, ao principio sí que como un pouco que dices que carallo está pasando, pero é que é preciosa esa película, e mira que é longa, pero é que é preciosa, así que obligatoria. Este planeta es un tesoro, pero lleva años diciéndonos que tenemos que abandonarlo. La generación de tu hija será la última que sobreviva en la Tierra. Eres el mejor piloto que hemos tenido. Sal ahí y salva al mundo. Vamos allá. A seguinte película é Capitán Fantástico, é unha película que me encanta porque ademais ten como moita humor e bueno, estéticamente tamén é preciosa. E bueno, vai sobre unha familia na que, bueno, cazan a súa comida, aprenden por si mesmos, estudan por si mesmos e todo eso, o sea, fora da civilización non van á escola ni nada. E, bueno, pois, por circunstancias que ocorren na película, teñen que ir a unha cidade. Entón é como ese choque deses nenos na cidade, como ata que punto é boa unha educación alternativa e ata que punto é mala a educación que recibimos en xeral. E, bueno, como a educación te prepara para o mundo no que vives. What we created here may be unique in all human existence. All the way to the top. We created a paradise. What we're doing out here is so incredible. Our kids are amazing. This is your fault. What's cola? Poison water. It's all local and organic. How did you kill those chickens? With an axe or a knife? There's a rotisserie chicken, so you buy it it's already dead. Unless it comes out of a book, I don't know anything! A
A seguinte película é La mejor oferta, que, bueno, vai sobre un señor que fai subastas de arte e coñece a unha chica bastante nova que, bueno, ten un trastorno mental que non lle permite sair de casa, que vive aislada do mundo, e vai un pouco sobre como lle cambia a vida esta chica, este home. Non é unha pastelada, o sea, bueno, é unha pastelada, pero hai moitísimas máis cousas que dices, wow. Bueno, a min, esa foi a cara que me quedei eu, pero bueno, que eso que como que impacta, o sea, ao principio diredes, bueno, tal, pero chega ao final, e por eso mesma cara que a min. Aún no lo he decidido, pero me gustaría que me hiciera una... ¿Cómo lo llaman? Tasación. Y de la señorita Claire, ¿qué más puede decirme? Padece una extraña enfermedad. Habla con ella, pero a través de una puerta cerrada. ¿Una puerta cerrada? ¿Nunca ha visto su cara? Ni él, ni nadie. Claire, ¿qué ocurre? Dígame qué ha sucedido. ¿Cómo es vivir con una mujer? Es como participar en una subasta. Nunca sabes si la tuya es la mejor oferta. A seguinte película é Non soy un hombre fácil, que a máis coñera é suave de todas as que vos dixen. E vai sobre un home que un día se desperta nun mundo no que as mulleres teñen o rol de homes e os homes o rol das mulleres. Entón, pois é como moi graciosa porque como que te choca todo e hai cousas que como que temos moi aceptadas que te chocan, que dices, wow, que tontos somos, sabes? Entonces, pues nada, que está moi entretida e moi graciosa e moi bien, eso, como que fai pensar. Hola, Damián, ¿no vienes a tomarte algo? Venga, no me tientes, bandida. Buenos días. Pero algo me pasa. He despertado en una sociedad aberrante, en un universo paralelo, donde las mujeres me dicen qué debo hacer. Yo podría hacer que tus proyectos vieran la luz. E ata aquí o vídeo, eso, hai que velas, tedes que confiar en min, son peliculones todos, e nada, que xa ben diredes, e ata o próximo vídeo, chao, chao.